hai moitas traídas por aí abaixo, hai moitas casas que teñen dúas traídas, dúas conexións. Unha legal e outra ilegal. E que a ilegal regan día e noite. E acaban, según abren, aquí o único que ven é un pouco de aire. E o contador sigue correndo como así, eso, porque mira, se queres imos abrir aí, se bota aire, corre o contador que dá gusto, parece que corre. E non é normal, que terán que por algún sistema de que tiñamos tamén auga nós, non? Ou por unha chave de retención aquí ou algo, terán que facer. Pero esta auga corresponde ao pobo de Ábedes, é unha comunidade de veciños ou unha asociación de veciños o que xestiona, non? Sí, unha comunidade de auga de montes e de todo. E cartos sei que teñen, non sei, va, para facer algunha obra se teñen que facer máis. E canto tempo levan sin auga? Agora levamos aí 2 meses, non? 2 meses, sí. Pero todos os días, non é que falta un día e outro, non, seguido. Os outros anos faltaba algúns días perdidos que se gastaría máis ou algo, pero este ano é demasiado. Sí, pero ano pasado xa estuvemos sin auga os 3 meses do verano. Estuvemos, sí, ao principio era, o mellor, os primeiros anos sobre, o mellor pola tarde, pola noite volvía, pero este ano nada, non, o sea, ni pola mañá, ni pola tarde, ni pola noite, ni nada. O sistema debe estar mal estudiado, porque aunque o depósito está aquí cerquiña, a traída debe ser que ven hasta ali abaixo, e despois volve aquí para arriba. Entón, ao abrirlle demasiado abaixo, pois aquí esta zona toda, pois quedámonos sin nada. Somos veciños como os outros e non cobramos, e non pagamos igual que paga o demais e non temos o servicio de auga. E este problema leva a ser repetindo ano tras ano no verán? Ano tras ano, este ano peor, pero vamos, que é por o tema da sequía. Pero bueno, aquí non obstante, o tema da sequía, esta é unha zona bastante boa de auga, porque incluso hasta creo que o pueblo de Ábedes ten, bueno, paga hai uns pozos de Sousas que teñen bastante auga, e teñen, bueno, o Sousas que teño entendido que lle paga a comunidade do pueblo por explotar esa auga, e nos equipos teñen, hasta creo que teñen un depósito que ni siquiera ten motor, o sea, non teñen diñeiro, incluso para poder non, teñen un pozo que non ten, que creo que non ten o motor conectado, o sea que podríamos ter incluso máis auga, e que penso que incluso que a cantidad de dinheiro que ten a comunidade podían facer, bueno, creo que teñen para facer 3 pozos máis e porlle motor e podíamos ter todos auga. Non obstante, tamén o problema é da mala gestión de estar o sistema mal conectado, de que vaya para baixo e que volva para arriba. A mellor tiña que poñer unha toma desde aquí para nós directamente, porque nós somos os máis cercanos a donde están os pozos e resulta que somos os primeiros que quedamos sin auga. E o problema maior foi este mércores, non? Claro. Porque sen auga e cun lume en riba das orellas... Claro, eso efectivamente, se tuviéramos auga da traída, pois polo menos ao redor das nosas casas podíamos enchufar a mangueira e mollar todo o alrededor e apagar o lume, pero é que nos atopamos sin auga, sin luz... E nada, sin nada que facer. Dos seus motores, evidentemente. Claro, efectivamente. Entonces, unha angustia, tú sabes a angustia que é que o lume este aí e que non podes facer nada. Que impotencia. Bueno. E este problema solucionase ou pode solucionar o que a propia xunta rectora da auga que de Ábedes, ou queredes que sexa o Concello de Verín o que asuma de algún xeito a xestión para evitar ese tipo de problemas, como lle está acontecendo, por exemplo, en Infesta, que acaban de presentar 17 veciños un escrito no Concello reclamando que o propio Concello asuma a xestión para evitar algo similar ao que está pasando aquí, que hai parte do pobo da aldea que si ten auga e outra parte que se queda sen ela. O que necesitamos é que nos arreglen que o arregle quen sea, pero que nos arreglen o problema. Se a Xunta do Pobo non é capaz de arreglalo, pois teremos que reclamar no Concello ou donde sea. Eu creo que a Xunta do Pobo ten medios e diñeiro suficiente para facelo, pero como para uns cuantos hai, pois outros non, pois a mellor non teñen ganas de arreglarnos o problema aquí o de pe aquí arriba. Así que non sei, teremos que facer o que sea. Se non arreglan eles, teremos que reclamar no Concello donde sea, lógicamente. E levades sen gota de auga 3 meses. 2 meses. 2 meses, desde junio... Sí, igual a finales de maio este ano que xa veo o tempo. Sí, 2 meses mínimo, pero sin nada, o sea, non é ni pola mañá, ni pola tarde, nada. Unha hora ou dúas. Nada, non hai ni gota. Que se abre, se non hai auga, a auga que tes nas tuberías na casa marcha toda, a nosa marcha disparada, como abras, claro, non marcha todo, dos caldeirins
dos motores, é dicir, eso marcha, entón claro, xa non abrimos. Si que se cadra aí un momento que chega a auga, pero como está cerrada, entendes? Bueno, se cadra chega, non sei, No. entendes? Que igual non chega. Non chega, que teño comprobado eu que non chega. Día e noite, a mañá a marchar, a noite a vir para ducharte, nada. A 7 da mañá non hai. Hai que nada. Probo a ver se hai ou non hai, nunca. Cantos veciños sodes Queres aquí? que vamos ahora mismo? Mira, eu incluso se comentei por medio de WhatsApp, eu mandeille outro día que claro, a min me parece bueno, porque me decía unha persoa que había que ser solidarios, claro, pero a lei e a solidaridade está en que todos teñamos auga. Si non pode ser as 24 horas, pois que sexan 12 horas, pero todos, non uns ter auga 24 horas e outros non ter ni unha hora de auga. Entonces, eso que non pode ser. A min pareceme que debía haber 2 depósitos, non? Entonces, un depósito estar servindo a auga ao pobo e o outro, mientras tanto, enchelo para cando o primeiro se acabara, pois continuar co segundo. E nós aquí o que non pode ser que estamos ao ladiño do depósito e que vaya a auga abaixo e despois que suba aquí. Entonces nunca temos.